Exalcalde de Rodeiro, delegado da Xunta en Pontevedra, secretario xeral do PP Pontevedrés e agora tamén candidato a presidir a formación a nivel provincial. Luís López anunciou esta mañá que dará un paso adiante, postulándose para substituir a Alfonso Rueda. Non son precisamente unha persoa que me move ningunha ambición política, non aspiro ni nunca aspirei a ningún posto especial, pero, ollo, tamén son unha persoa que non rehúsa a ningunha responsabilidade se iso pode ser bo para o proxecto do Partido Popular de Galicia. López ten ata o día 20 para reunir os 75 avais necesarios para presentar a súa candidatura, pero xa adiantou que de sair elixido presidente, o seu pretende ser un proxecto para todos. Disposto a encabezar un proxecto de todos e para todos, un proxecto desde a unidade forte e ilusionante e cunhos obxectivos moi claros. O primeiro obxectivo pois é seguir reforzando as xuntas locais do partido nos 61 concellos coa mirada posta claramente nas municipais do vindeiro ano. Apoiar o cambio liderado por Alberto Núñez Feijóo a nivel estatal e consolidar unha quinta maioría absoluta na Xunta de Galicia para Alfonso Rueda son outros dos seus obxectivos. Tamén mellorar os resultados nas eleccións municipais do vindeiro ano. Xa que non podo sustituílo, porque é insustituible, vou intentar melloralo. O reto mínimo vai a ser superar as 24 alcaldías da provincia que temos na actualidade. Luís López explicou que a súa intención é continuar co traballo realizado por Alfonso Rueda. Non vou intentar imitar porque é imposible. Eu que vou facer é un traballo continuador, que non continuista, do seu liderado provincial, pero, lóxicamente, habrá matices e cuestións distintas porque cada un ten o seu xeito de facer as cousas, aínda que compartamos os piares, os principios e o proxecto común. O Partido Popular de Pontevedra celebrará o Congreso para escoller o seu novo presidente o vindeiro 9 de xullo. Polo de momento, só López expresou a súa intención de presentar candidatura.